Bos días. Benvidos unha temporada máis a Liga EVA. Benvidos ao primeiro partido de Copa Galicia, que vai servir tamén como presentación do noso equipo, o Calvo Vázquez Xiria, no partido que vai enfrontar o Santo Domingo de Betanzos. Imos aproveitar este partido para facer unha homenaxe e unha lembranza a José María Baleiro Toquero, Toqui, presidente do Club Santo Domingo de Betanzos, recentemente falecido. Despois deste recordo, imos facer a presentación dos equipos. Empezamos co Santo Domingo, co número 5, Jorge Abelleira, número 8, Pablo Sanjurjo, 9, Dani Callado, 11, Dani Martínez, 14, Luis Portilla, 22, Miguel Ata, 29, Marcos Rojas, 30, Ernest Fernández, 31, Brezo Fernández, 41, José María Moreno, adestrador Antonio Díaz. Por o noso equipo, o número 2, Nico Jorge, número 3, Javi González, número 5, Omar Tirán, número 9, Nicolás Ferrán, número 10, Alex Iglesias, 13, Joel Souto, 18, Santiago Martínez, 20, Ignacio Duarte, 21, Pau González, 22, Valentín Carrizo, 24, Rubén Rey, el número 25, Martín García. Adestrador, Héctor Méndez, aspirante, Víctor Fernández. Dirigirán o encontro os árbitros Andrés Esteban e Javier Mora. Benvidos, agardamos que tenamos unha boa temporada 24-25.
según te apetezca con Spotify Premium.